Estes son os pés dun home cunha profesión milenaria. Unha onde arrima esforzos e vou facer todos os días. Ola, son Pablo e sempre quixen ser gandeiro. No concello de Bóveda é onde se atopa a gandería Xuiz, a gandería que leva adiante o noso Pablo. Pablo sempre tivo o seu destino claro como o leite, sempre quixo ser gandeiro. E con ese espírito foi medrando ata ter unha explotación na que o benestar das súas vacas e a modernización de todos os procesos marcan a pauta. Imos comezar a xornada como a comeza un gandeiro de leite de toda a vida, coa moxidura. Igual que xa fixeran seus avós antes ca el neste lugar que el conseguiu facer medrar. Vexamos como foi a historia de Pablo, que, sendo neno, xa xogaba por aquí e pouco a pouco foi forxando a súa vocación. Foi unha pasión que tiña desde pequeniño e viñenme pa aquí, pa explotación de meus abuelos, unha explotación pequeniña. Xa desde pequeno pasaba aquí os veraos e os fines de semana viña todos os fines de semana pa aquí. Intentaba convencer a meus pais, aínda que eles ao mellor tuveran outros planes, intentaba convencelos para que me trouxeran pa aquí e pasar o día aquí e o fin de semana ou as vacaciones ou o que sea, rodeado dos animales e do campo, que é o que me gusta. Sempre foi a miña pasión e foi cando decidín emprender no rural, virme pa aquí e crear esta pequena empresa. Meus abuelos estaban xa con unha explotación pequeniña, unha explotación de subsistencia, entonces, claro, aquelo era ou cerralo ou modernizarse e crecer e facer unha explotación moderna con altos estándares de bienestar animal. Entonces aí foi cando decidín incorporarme, empezamos cunha nave para 50, 60 animales e pouco a pouco fomos crecendo nestes últimos 8 anos hasta albergar 240, 250 hoxe en día. A moxidura queda feita. Imos dar conta agora dunha desas melloras que Pablo pretendía e que está a incorporar. Eses colares que levan as vacas non nos levan por presumidas. Son ferramentas transmisoras dunha información ben valiosa para Pablo e para elas. Vexamos de que vai a cousa. Cada vaca está monitorizada con un collar. Ese collar está recollendo información diaria do animal e recolle datos. Básicamente recolle datos do animal e envíaos a un servidor. Ese servidor analízaos e cando en base a comportamentos do animal, rumia, actividade, estrés por calor, nos dice ou nos salta unha alerta nesta aplicación de que ese animal pode ter algún problema no momento ou que o vai ter nun futuro cercano, para poder prevenir en vez de tratar, nunca mellor dito. Con un bon manejo, unha boa dieta dos animales, unhas boas camas, intentamos que non haxa enfermedades. Pero en casos puntuales que sí que aparecen, poden haber neumonías, podemos ter unha mastitis, podemos ter un empacho, podemos ter... Son as tres patologías un pouco máis comunes. Entonces, o collar, pola ingesta, se hai un empacho, o collar xa sabe que ese animal, pois que lle doi a barriga e mándanos un aviso. Ou se temos unha neumonía, polo jadeo, polo nivel de respiración do animal, tamén nos manda un aviso. Que ten unha mastitis, a vaca con unha mastitis o que vai facer é moverse menos, estar máis horas tumbada, ir menos a comer, entonces el en base a eses datos, pois dícenos, oye, que esta vaca ten un problema e nós xa é cando vamos a revisala e se hai que tratar, tratamos e moitas veces con un simple antiinflamatorio, pois problema solucionado, ao pillar as cousas con tanta antelación. Non temos que tratar con antibióticos, que unha das bases que nós temos é intentar reducir ao máximo o uso de antibióticos, intentando, se se pode, non usalos nada. Gandería do século XXI. Nuns minutiños volvemos con Pablo para ver máis exemplos. Algún deles é bastante máis grande que un colar.